Moi bons días, moitas gracias por acercarse aos poderes públicos de que a crise está afectando ao benestar dos nenos, o cal eu o que si quero dicir é que o programa do Partido Popular vai a contemplar especificamente unha posta en marcha dun plan específico contra a pobreza infantil, porque, insisto, aínda que os resultados son menos malos que no conxunto de España, con unha importante diferencia, pois entendemos que é o momento de estar ao lado de que máis o precisa e os nenos pequenos son os principais, as persoas máis débiles, sobre todo cando están en familias que teñen os seus proxenitores no paro, cando ademais están en familias que poden incurrir en risco de exclusión social. Os nenos son sempre unha prioridade desde o punto de vista das políticas sociais para nós.